moi boas a todos e a todas. Un día máis que había moitísimo tempo que non me viades a min en pantalla, en pantalla do Orgullo Galego, en pantalla do streaming, que eu creo que me corrixe Borja. Bueno, non sei se Borja está no chat, creo que aínda non. Así que non se me descontrolen, por favor, porque hoxe andamos faltos de moderadores, de administradores e de todo. Non hai ningún problema, vamos leválo ben. Se vos gusta, compartide nas redes sociais e vamos a empezar de novo con esta xeira de directiños de novo, xa, ia vou dicir, despois do verán, pero bueno, onde vai o verán? Que xa estamos a día 21 de outubro, pero ás veces pois non se puido facer antes, pero comezaremos de novo para, bueno, recuperar o ritmo e ir pouco a pouco facendo pois das noites dos xoves, dos mércores, etc. Un lugar para estar así entre todos e todas nós e pasalo ben, que é o que importa, e coñecer xente senlleira deste país, que hai moita e ás veces pois non temos o gusto de facelo así familiarmente entre todas e todos nós. Non vos quero rayar máis porque non somos nós, non son eu, nin Borxa, os protagonistas das conversas. Polo tanto, darvos a benvida a todas e todos. Recordade que, como levamos tanto tempo sin streamear, toda a xente que tiver o Prime pode volver a suscribirse co Prime, que agora, ademais, bueno, Twitch cambiou as condicións, dannos menos diñeiro, daqui non se saca un duro, pero bueno, se tedes o Prime aí paleiro, pois podedes dalo e nos moi agradecidos e ademais saudámosvos. Así, pois hai que recuperar os saúdos de Prime e os saúdos de seguidores e seguidoras, etc. Non? Recordai que tamén temos na nosa páxina web publicando semanalmente artigos públicos, artigos para suscriptores, para suscriptoras, ali todo o contido que vamos creando, bueno, de máis calidade, contido pensado, un contido de vagar, pues tedelo todo na páxina web, recordade que tedes en orgullogalego.gal. Tamén temos unha tenda online, que por certo, logo vos ensinaría unha cousa que me chegou, e ao final de todo, cando despidamos a Luis Iglesia, que quen vai estar connosco, hoxe comentareivos quen vai estar connosco a semana que ven, porque a semana que ven xa temos pechado o directiño, vai tratar en torno 1 de novembro, creo que era obvio que lle tiramos moito este tema das tradicións e obviamente tiña que ser así, non? Nada máis, hoxe temos connosco un placer ter a Luis Iglesia. Luis Iglesia, por todos e todas, ou case todos e todas, eu creo que todos e todas, coñecido. Polo tanto, non quero eu, vamos a dicir que gastar máis tempo. Polo tanto, como sempre, un minutín pequeno que lle damos entrada a Luis Iglesia no directo e comezamos. 3, 2, 1. Vamos a dar entrada a Luis Iglesia. E xa estaría. Moi boas, Luis, xa estamos na conversa en directo. ¿Qué tal? ¿Cómo andas? Moitas grazas por vir, por estar connosco e por participar. Fagoche unha pequena presentación así de un minuto, por si xa digo, queda alguén neste directo que non che coñeza, pero non creo que sexa así. Luis Iglesia é actor, dobraxe, tamén creo que lle das aí a música, que unha carreira profesional extensa da que iremos falando pouco a pouco, e ademais, como curiosidade, fuches a voz dun documental que se chamou Camiño Primitivo, que por certo está na nosa canle de YouTube. Entón, Ujú. levamos tamén, aínda que indirectamente conectados, un tempo. Non sei se é a primeira vez que estás aquí en Twitch. Sí, sí, de feito baixei hoxe a aplicación. Non a Correcto. tiña. Porque, Mira, bueno, nos unha aquí... pregunta, unha curiosidade. Dime. Es de Lugo, ti? Eu son da Coruña. Eres da Coruña? Sí. Da Coruña a Coruña? Da Coruña a Coruña. Ah, vale.
e logo. Non, porque acabas de facer un diminutivo arcaico que hai precisamente na miña terra en Lugo, que dicimos camín e nenín, no canto del camiño e neniño, E que acabo de dicen dicir un camín? minutín, dixeches minutín, e dixen será ao Ah, mellor pois, da nosa zona, Fonsagrada ou por aí. Vale, vale, pois, vale. non, Curiosidade. son... Eu nacín na Agra do Orzán, pero eu Ajá. creo que xa aprendín todo en Elviña, porque pasei ali un montón de tempo, a verdade, como o 95% da miña vida. É así, sí, sí. Bueno, contanos, por comezar polo principio, por comezar por algún sitio, porque hai moito que contar, como comezou o teu interese, como comezou a túa vida en todo o que ten a ver co audiovisual? Pois non sei quen lle escoitei outro día que tivera o impulso con 6 anos. Non recordo a quen foi, que escoitei nunha entrevista que fora, xa sei a quen, sí, non, esta mañá, nun podcast, en Café Derby, que lle facían unha entrevista a Galloso, e Galloso comentou Correcto. que con 6 ou 7 anos tocaba nunha rondalla, a primeira vez que tocou en público que sentira xa algo especial. E eu acordeime que con 6, 7 anos, máis ou menos, tamén nun festival de Reis, como a Gallos, tiven que ler un poema sobre un queixiño. Eu facíalle unha ofrenda ao neno Xesús dun queixo. Eu ia vestido, pois eso, capucha e o chaleque, vestido de pastorciño galego, e recitaba aquel poema dun queixiño adicado ao neno Xesús, non? E creo que causou sensación. Eu reconocínme no que dixo Galloso porque non me puxen para nada nervioso e gustoume moito aquela sensación, non? A partir de aí, gustaronme moito sempre os contos, estar rodeado de vellos e repetir os contos. E tiña certa arte, xa desde moi cativo, en repetir as historias que me contaban os máis vellos, non? Entón, soñaba con que algún día podía chegar a ser actor, pero a cousa estaba moi complicada no ano 80 e poucos, cando rematei de estudar, e xurdiu a posibilidade eu tiña profesores, estaba en grupos de teatro amador en Lugo, tiña profesores que dicían que non se me daba mal o da banca, pero que eu que tiña que adicarme a ser actor. Sempre que lle di a meu pai que agora vou marchar 3 anos para Madrid para facer arte dramática, neste entanto, pois un dos meus profesores, Manel Matalobos, precisamente, que era o meu profesor de galego, díxome dunhas probas de dobraxe en Coruña, perdón, en Santiago de Compostela, fun e xa non volvín. O sea, fun ás probas, colléronme Ali quedaches. e ali quedei. Ano Que 87, ata hoxe. Xa chovei. Iache preguntar en que ano fora, en No 87. 87, no 87, sí. Que ese foi o ano onde diches os teus primeiros pasos na TVG, se non me trabuco. Sí, realmente o curso fixen no ano 86, e eu creo que empecé a traballar a finais do 86, pues, non sei se en setembro ou por aí, do 86. Efectivamente, a partir desde aí, pois, xa non, ou nunha cousa ou noutra, pero sempre estive por aí dando un pouco a lata. Que ese primeiro programa que tiveches, no que participaches na TVG, que chamaba Rapaces, se Sí, non... sí, sí, que xa, dicimos, no 87, o sea, que sí. xa hai 20 anos. Como viches? O sea, como ves esa... Como recordas ese momento? Pois xa, Pois desde mira, 87 para foi aquí, choveu. precisamente por unha compañeira de traballo. Ese programa facía todo o clan Castaño. Eran pequenos daquela, pero estaban Nacho Castaño, estaba Cristina Castaño, e estaban dous irmáns máis axudando no programa. Había unha especie de mapa de Galiza que tiña un peteiro que se movía, un manipulaba o mapa, o outro facía a voz, cada un facía unha cousiña. E logo quen presentaba era a nai, Rita Gómez, e ás veces acompañaba o pai, Antonio, que morreu, o irmán de Pepe Domingo Castaño, Antonio Castaño, que era un moi bo pianista, tocaba pezas e tal e cual. Entón, pedironme se lles botaba unha man, e estiven con eles, recordo, mes e medio, por aí. E foi así pues, unha sorpresa. Tiña que facer un personaxe que se chamaba Don Fuco, que se disfrazaba de
de cosas moi distintas. Entón levaba unha especie de aspecto Einstein, así co pelo todo crecho, daquela tiña que botar de talco, hoxe en día xa non me fai falta. E pasei moi ben, porque además a min outra das miñas debilidades sempre foron os cativos. Entón, rodeado de cativos, pasaba moi ben. E incluso, recordo un día, a produtora era Anxos Ferradáns, collín unha guitarra e puxime a cantar un tema que compuxera anos atrás, adicado a Charlie Chaplin en galego. Gustoulle moito e dixo, por que non o cantas? Entón, efectivamente, fixemos unha versión na radio con guitarra e a dúas voces. Foi un éxito relativiño, foi un éxito no programa a canción de Charlie Chaplin, sí, sí. Que ademais, antes de entrar quizáis noutras papéis máis actuais, entendendo actual, un marco temporal amplo, e xa que comentaban polo chat tema de dobraxe e tal, adianto unha pregunta, unha cuestión, unha curiosidade que tiña, que ti realmente fuches voz falando de cine e de dobraxe en moitas películas de zona internacional. Sí, Non? sí, sí. Ti doblaches a Harrison Ford, teño por aquí, no? Paul Newman, Chuck Norris. Como foi todas esas Mel experiencias? Gibson, Tamén Robert Redford. Teño unha listaxe que eu teño moi mala memoria, de pero eu creo luxo, que sí, teño de actores coñecidos máis de 150, creo. De grandes nomes do cine de todas as épocas. Sabes que pasa? Que cando nós empezamos non había nada dobrado ao galego. Entón, fixemos prácticamente toda a historia do cine hasta os anos 80. Toda, é dicir, o cine clásico dobrouse moitísimo, dobráronse todas as películas de moda dos anos 80, onde estaban, pois eso, todas as de Indiana Jones ou toda a Guerra das Galaxias e todas, o sea, toda, como se dice, que non me sai agora, a saga da Guerra das Galaxias. E ademais había moi bo cine naquel momento na galega, emitíase nas autonómicas moi bo cine, moitísimo mellor que nas generalistas. Entón, éramos un grupo amplo, pero non tan amplo. En fin, entón a min caeronme moitos deses protagonistas, tocoume facer a moita xente. Entón tiven a inmensa fortuna de dobrar, pues, por exemplo, dobrei unha vez a Humphrey Bogart, pero era Casablanca. claro, Entón, porque claro, falamos duns títulos sí, sí, importantes, sí. Sí, sí, sí. É que pensa, pois iso, que estaba todos en facer. Entón, claro. chamávante para cousas realmente de moito peso. Foi un privilexio, como todo. Eu creo que tive unha carreira de privilexios. Indo un poquinho máis adiante e sin querer centrar moito nisto, aínda que supoño que sabías que te íamos preguntar, vale, sobre Matalobos, é dicir, porque o teu currículo é moi extenso, pero eu creo que esa serie marcou pues, unha serie de xeracións que a viron, a seguiron, ademais de ser moi premiada, etc. Ti como viviches ese fenómeno, esa etapa? Foi eu digo isto, xa me aburro. Ás veces repites tanto unha cousa que te aburres Sí, de supoño, eu escoitarte. sinto, pero... No, que va, non, eu estou encantado. Non quero aburrir a xente que non se estea escoitando, pero que se aburre é unha sensación interna, non? Digo, pero é certo isto, que para min foi o Meirande agasallo, de momento, o Meirande agasallo que me fixeron nunca, un dos meirandes, non sei, agasallos que me fixeron nunca en audiovisual. E logo, sabes que pasa? Deuse conxugáronse todos os astros. É dicir, todo saiu ben. E era unha serie na que se supoñía que non ia sair nada ben. De feito, agora a xente renega, pero eu recordo de compañeros dicindo isto non vai funcionar, o público da galega isto non lle vai gustar, vai a unha vos vades levar, non sei canto. Agora, se lle lo digo a cara, negarano, pero acórdome que por iso teño boa memoria, non? Ou compañeros que dicían que a serie que estaba ben, un compañero actor que tampouco vou dicir o nome, pero que lle faltaba un alivio cómico, como podía ser Currás en Mareas Vivas, pero Correcto. estás flipando, é dicir, non entendiches nada desta historia. Bueno, pois todo isto pasa, non? Conxugouse todo saiu ben, e mesmo aquelas cousas que podían sair mal, saíron ben, non? Saíron ben. Sí, pero todo, é dicir, por exemplo, demos con un grupo de
compañeros e compañeras espectacular, que nos entendíamos de maravilla. Eu traballaba moito con Xavier Deive e con Dani Currás, e dende o primeiro día foi como se toda a vida estivésemos esperando a facer esses papéis. Entendíamonos, pero sen mirarnos ás veces, non? O mesmo equipo que nos coñecía moito alucinaba. Eu recordo unha secuencia con Dani Currás. Tiñamos a cousa de que íamos a un ritmo moi rápido, porque había pouco tempo e había que facelo rápido, non? Pouco presuposto, hai que facer as cousas rápido para gastar menos en tempo, non? Entón, tiñamos o que lle chamamos retomes, é dicir, que estás facendo unha secuencia, se te equivocas, paras, normalmente avisas, retome, e retomas na frase na que te equivocaches ou na que se equivocou o compañeiro. Non xa nin avisábamos, facíamos un silencio e retomábamos. Retomábamos automáticamente. Entón, nun deses, non sei se se equivocou o Dani ou me equivoquei, eu de menos. O conto é que paramos, e os dous sabíamos que íamos retomar. Entón, Dani puxo unha carpeta coa que eu andaba, puxo nunha posición, como a quen dicindo, se volvemos á frase anterior, a carpeta estaba aquí. Ele non dixo nada, simplemente fixo o aceno. E eu collín a carpeta e volvín a poñer no mesmo sitio porque non, a carpeta estaba onde eu a tiña colocada. Non fixo falta dicir nada máis. El fixo así, eu fixen así, os dous entendemos, e non, a carpeta estaba aí. Retome e seguimos. E o equipo flipado. Dixo, pero como sabíades que, non sei, moitas horas e que todo cadrou ben? Entón, cadrou ben iso, cadrou ben a produción, cadrou ben a axuda que nos deu a Garda Civil, que foi moitísima, cadrou ben todo. Os guións eran moi bons, cadrou moi ben a dirección. Na primeira temporada estivo Toño López, que tiña máis experiencia, foi quen arrincou a serie, pero logo colleu Jorge Saavedra, deulle unha revirada sobre todo de look, non? Que a fixo o que é, porque en boa medida o look é o que marca. Hai que pensar que nos tiñamos 5 exteriores por capítulo, que non é nada, nunha serie de acción, non? E tives capítulos indo hoxe en día, que xa pasaron os anos, na televisión mellorouse moitísimo, entón hai xa outras dinámicas, pero ainda é unha serie que aguanta mínimamente o visionado, non? E aguantas o feito de que unha serie de accións en exteriores, grazas aos primeirísimos planos, a ese look que lle deu Jorge Saavedra, non? Entón, todo cadrou. E o meu personaxe era unha maravilla, a min gustaba moitísimo, e cousas que isto tamén teño contado moitas veces, pero a mí se me ocorría algo. Por exemplo, o meu personaxe ao principio pareceme que lle faltaba o humor, non? E eu quería facer un personaxe que fose moi atractivo e moi galego, no sentido máis estricto da palabra, que tivese moita retranca, tal. Porque eu creo que estas dúas cousas deben ir unidas. Entón, houve unha ocasión, unha secuencia, por unha circunstancia moi extraña que se deu, que me pegou un ataque de risa. Eu utilicei a risa e fixen un chiste e seguín. Os 3 días ou 4 días deron un capítulo seguinte e xa os guionistas estiveran vendo, xa se deron conta de que o humor funcionaba e xa había chistes. Entón, foi unha dinámica de estar todo o mundo implicado, de eu axudo e ti axudasme, que eu creo o grande deste oficio, non? Que a solidaridade egoísta ou o egoísmo solidario. É dicir, mirando moito polo meu traballo, eu miro polo teu. E ti mirando moito polo teu traballo, miras polo meu, non? Entón, isto, ás veces, dende fora é un pouco difícil de entender, pero hai o egoísmo solidario ou a solidaridade egoísta. Entón, todo o mundo estaba pendente dos demais, facendo perfectamente o seu traballo. Que, como ben dicías, é unha serie que aguanta ben o tempo. Eu non sei a ti a nivel personal, logo, unha vez que se colleu sona, e que efectivamente, eu creo que se vía, non? Que iba collendo sona logo co paso do tempo. Logo a ti a xente, por curiosidade, parábache pola rúa, dicíanche algo, notabas que te miraban máis, non sei como Sí, te levas aparte que eso. Eu non estaba moi afeito a iso, non? Recordo que as primeiras reaccións foron moi malas. Foron malas, estúpidas, porque nun supermercado onde estaba facendo a compra, en área central, e de repente unha parella que me recoñeceu empezou a andar detrás de min por os corredores, e eu escapando co carro como a un gilipollas, perdón, pero escapando co carro, porque poñíame nervioso que andiversen detrás de min, non? Entón, despois a fixenme, Correcto.
é outro agasallo. É dicir, nos pode nos gustar máis ou menos, a mí non me importa. Hai xente, compañeras que non lles gusta moito iso, non? Pero nos debémonos ao público e se vivimos do noso oficio grazas que a xente nos quer ver, non? Eu, ademais, conto tamén moitísimas veces, eduqueime detrás dun mostrador, no que se chamaba antes un ultramarinos, non? E miña nai ensinoume, os teus problemas teñen que quedar na casa, os de fora, Claro. o cliente non ten por que saber como estás. Entón, eu creo que teño esa educación, a educación de intentar atender á xente, de ser amable, pareceme un privilexio, porque é unha maneira tamén de que a xente se achegue a ti, sin ningún tipo de problema, non? Achéganse, o 99,9% da xente é moi agradable, moi educado. Entón, Claro. hai que agradecelo. É Pero máis aí non porque... tiveches ningún problema nunca, entendo. Sí, sí, Ah, sí, houve houve problemas, problemas. sí, sí. Houve problemas, porque, a ver, eu podo entender que cada quen temos a formación e a educación que temos, non todo, non? Non todo o mundo ten a mesma formación e educación. Pero tamén sabes, porque eu teño bregado moito coa xente, tamén sabes que, bueno, pues, hai xente que mellor é máis torpe a hora de intentar comunicarse contigo, bueno, un poquinho máis torpe, pero non o fan con malicia, nin o fan por faltarche ao respecto, é que, bueno, pues, non todo o mundo ten as mesmas avelencias sociais, non? E a min eso entendo, valoro tanto o achegamento dunha persoa que ao mellor é máis torpe a hora de achegarse que a outra que ten toda a sabiduría do mundo nas relacións, non? Pero o único que non soporta é a mala educación. Iso o levo moi mal. Entón pasoume, por unha anécdota, recordo unha vez nunha festa medieval, ia coas dúas nenas, temos dúas nenas, daquela eran máis pequenas, estaban alucinadas porque de repente, claro, 90 e pico persoas que unha foto, que se saudarte, que se tal, que, bueno. Íamos coller unhas filloas, un posto destes de filloas, e eu estaba cas nenas esperando a que as atendese, e de repente meteron un viaxe nas costas. Era un viaxe que nunca ín de fuciños de Milán. Xa. E vexo un tipo, maior, maior que a min, debería 10 anos ou así. E dime, bueno, así é todo, aquí non tes tanta cara de mala hostia como na televisión. É un bo xeito de entrar, de unha persoa que non coñeces, esa. Claro. Cruzouse mo cable e dixenlle, dame medio minuto. Colleu, pegou media volta e marchou, digo, pero no, tío, que é unha agresión, acabas de agredirme. É dicir, tú imagínate que por instinto, e non que só fose por instinto, non? Que o que me revirase que lle dese. Sí. Non sei, non? Porque se che dan un golpe, non sei, o teu instinto é defenderte, non sei. Sí, sí. Non sei. Un bofetón a tempo. Ese tipo, claro, non, tampouco. Estamos acordando unha frase tiña dúas frases Xavier Deide que me facía moita graza, que cando se cabreaba dixo, a xente non ten medo. Sabes cal é o problema hoxe en día? Que a xente non ten medo al varuga. E outra dice, mátase pouco. Cando estaba moi cabreado, dixo, mátase pouco. Non era ese o caso. Pero sí é certo que isto é excepcional, non se deron moitos casos. Pero alguna desas sí que tiven, sí. Correcto. Non quería tampouco encasillar moito aquí a conversa, pero por rematar tamén este apartado que eu creo que é moi interesante, e máis xente así, pois, máis ou menos que está na miña xeración, un pouco menor, un pouco maior, pois eu creo que é algo que se acorda, non, con cariño. Ti, personalmente, non tiveches certo medo de quedarte quizáis moi encasillado nese papel, dado o éxito? Non, eu recordo anos antes traballara con Farruco en Terra de Miranda, non? Establecemos unha moi boa relación, naquele momento ríame moito con el, porque Farruco, Xosé Luis Bernal, aínda é máis gracioso que Farruco. Quer decir, Xosé Luis Bernal é un tipo maravilloso, con moitísimo humor, é un tipo moi inteligente, non? E cando falábamos destas cousas, claro, levaba co personaxe Farruco toda a vida, non? E alguén lle preguntou nunha ocasión se non lle molestaba que lle chamasen Farruco ou que o vencellasen, despois de facer moitas cousas, que o vencellasen, que seguesen vencellando a Farruco, a personaxe. E dixo, na miña cama dormimos 3,
a miña muller, José Luis Bernal, e Farruco, que me deu de comer moitos anos, non? Correcto. Entón, eu creo que nunca tiven ese medo. Eu creo que hai que vivir o momento e intentar facer as cousas o mellor posible sempre, onde chegues. E non, xa aparecerán outras cousas ou xa terás outras Tamén. oportunidades. Eu creo pouco na sorte. Creo moito no traballo. De feito, foi xusto acabar Matalobos e houve unha época maravillosa con Xavier Deive. Traballei moitísimo, é un gran, para min é medio irmán, querolle moitísimo. E fixemos xusto despois unha peza de teatro que se titulaba Gaivotas subterráneas, e digamos que de alguna maneira os personaxes estaban cambiados, non? É dicir, ele era, bueno, non tiñan que ver con Matalobos, pero ele era un Vivales, un tipo máis duro, e era un tipo moi tímido, metido para dentro, parecía un pouco tonto mesmo, non? E funcionou de maravilla. Recordo que na estrea o público esperaba outra cousa, pero foron os 10 primeiros minutos. Logo entenderon que somos actores facendo outro papel, Claro. gustoulle, esa peza está mal que o diga, pero estaba realmente ben, e disfrutaron moitísimo. Entón, nunca tiven ese medo. En todo caso, se te encasillan, pois, malos hai un polo menos en cada serie. Correcto. E por conexión un pouco temática, é certo que no seu momento unha cousa que saía, e saiu, eu teño escoitado, é dicir, despois da túa participación en Matalobos, que había xente que esperaba que ti, por exemplo, participaras tamén na serie de Fariña, pero que non foi así. Estiveches aí nalgún casting? Ou... Sí, fixen un casting ao inicio de todo para o personaxe do xuiz que o fixo despois Antonio Mourelos. Eu creo que lle quedaba moito mellor Antonio Mourelos que a min. Aparte que teñolle moito cariño a Antonio, entón, que se queda, que quede na casa, sabes? Que quede entre os amigos. E fixen aquel casting, eles seguramente porque non lles encaixaba noutro tipo de personaxe, é dicir, estas cousas son así, non? E tampouco o feito de que fagas unha serie na que fagas pues, de narcotraficante non quere dicir que en todas as series que haxa de narcotráfico teñas que estar ti, non? Mesmo podría ser ao mellor contraproducente, non? Aparte que son dúas ondas completamente distintas, porque no caso de Fariña que é unha serie maravillosa, que estaban todos os compañeros que se saían, pero é unha serie baseada en personaxes reais, mentres que Matalobos non, é unha serie de ficción. Os personaxes son inventados, indan que sí, beberon da realidade, é dicir, Claro, iba a dicir, sí que hai unha base real igualmente de moitas problemáticas que houve aquí no país. Sí. E incluso houve unha cousa curiosa, mesmo ás veces sen querer. Eu recordo que Carlos Portela, que era o cabeza que estaba detrás, o cabeza ilustrada que estaba detrás de toda esta historia, o xefe guionistas, digamos, non? Pois había un capítulo no que nacía un pequeno, o sea, era neto do meu abogado, fillo da que despois era a miña abogada, porque o meu abogado estaba na cadea. Entón aparecían xente do clan dándolle sobres con cartos na casa. Ela non quería saber nada do tema e alucinaba, non? Unha persoa que sabía bastante desta historia preguntoulle a Carlos que como sabía el eso, porque que eso que se facía normalmente nos clans. Resulta que ele non sabía iso, inventouno, e resulta que xa estaba inventado, xa o fixeran, non? O facían habitualmente. Mira, vouche ahora preguntar por outra serie máis recente, se vamos un poquinho avanzando e tratando así diferentes temas que son de moito interese, pero antes recordar unha cousa, que as persoas xa vexo a Borxa polo chat, así que xa está controlado o tema. A xente que estades no chat podedes deixar preguntas, cuestións ou ideas, porque vexo que, bueno, hai moitos parabéns, pola voz, polo galego e tal, eso xa o falaremos despois. Podes deixar as vosas preguntas ou curiosidades que logo as comentaremos ao final de todos, pero se me permites que dou unha mensaxe un pouco máis arriba de Sir Joseph _, que di: Luís, mándalle un saúdo a miña nai, que se chama Hermitas, que está moi enamorada de ti. Non sei se queres saudar a Hermitas para que lle traslades ese saúdo.
Pois un bicazo, ermitas. Sabes que pasa? Que faime moita graza isto porque normalmente isto é algo que hoxe en día se me pasa moitas veces, non? Que ven normalmente unha rapaza, adoitan ser rapazas novas, e dice, ai, podo facer unha foto contigo? Sí, claro, dice, é que miña nai é moi admiradora túa. Dice, bueno, máis dunha vez, é que miña avó é moi admiradora túa. E, claro, xa empezamos a entrar aí, non? Xa estamos na xeración case dos avós. Podría ser avó perfectamente. Entón, faime moita gracia, entón, recordoumo agora que me pida un saúdo para a nai, faltaría máis. É dicir, é desa xente que yo estou moi agradecido a todas as mulleres novas de mediana idade e maiores de Galicia, porque había moitas que non lles gustaba o tema do narcotráfico. Unha vez dicíame unha, é que teño unha neta. E eu vexo a Viaño, o personaxe que facía María Mera, e penso na miña neta, e digo, claro, é completamente comprensible. Entón, claro que as entendías, pero dentro diso tamén había moita picardía, non recordo, ai, que malo es. E dicíancho con un sorriso de lado a lado, non? Correcto. Entón, estamos moi agradecidos ás mulleres deste país que nos seguiron tanto, que nos deron tanto pulo. Pois aí queda o saúdo. Nada, o que comentaba, se queredes dicir algo aí ou comentar ou preguntar ou trasladar polo chat, xa sabedes que está aberto para iso, ademais de que aparece na misión, como todos estades vendo e demais. Bueno, continuamos un pouquiño. Preguntoches que sobre outra serie, ademais que te podemos ver recentemente, como é a serie del Cid, que fala, non? Dunha temática histórica, e a nos chegounos por redes en algunhas ocasións, incluso cando anunciamos o directo, de que ti, bueno, por un lado, foi a experiencia, como a experiencia nesta serie, e tamén traído un pouco o país de que é certo que aquí se fan moi poucas series históricas, coa cantidade de cousas que pasaron aquí ao longo dos séculos, aí desde vikingos, suevos, irmandiños, etc. Por que se pode dar eso? Ti tes algunha idea? Bueno, fixácheme varias preguntas, non? Sí. A primeira, foi unha... Sabes que pasa? Que era unha serie na que había moita pasta. Eu non estou acostumado a traballar en series na que haxa moita pasta, non? Entón alucinei bastante. Alucinei porque eu recordo, por exemplo, a última semana de traballo era unha batalla que eu creo que a secuencia completa, o sea, toda a batalla deben ser 3-4 minutos do capítulo. E estivemos unha semana rodando. Falabas de 150 cabalos, 300 extras, eu estive en case un mes indo e vindo a Madrid 2 días unha semana, ou un día outra, para aprender a luita con espada, porque era unha luita moi específica. Bueno, utilizaban unha técnica dun arte, non me sai agora o nome, do Kali, tailandés, sabes, estes dos paus. Pois utilizan esa que prexen con 2 paus. Pois utilizabas esa técnica para poder dar duro e non magoarse, non? Eu cheguei así a todo con un ollo a viruleo, tabique desviado, e Pero dúas ti ahora sabes esteras. facer iso, o sea, poderías coller un pau. Desculpa, como? Digo, ti Como? iso adestráchelo, me estabas contando. Sí, adestrei. Adestrei no que resulta que eu son moi cabezón. Cando cheguei ali, os rapaces da serie levaban 6 meses adestrando, eran uns máquinas todos. E os 2 especialistas, que eran moi bons, eran uns máquinas. Eu son un señor maior, entendes? Pelexar con esta xente máis nova, e ali todos levaban 6 meses de adianto. Claro. Entón eu viña de volta, iba a mí un par de días á semana a Madrid, montar a cabalo, metía uns tutes que non quero nin contar, non? Pola mañá eran 4 ou 5 horas de espada, comía algo, e ia 45-50 km de Madrid, montar a cabalo 3 ou 4 horas. E teño acabado de montar a cabalo e vir a pé feito para aquí no coche, que non sei nin como chegaba ao acelerador porque adoecía das pernas de estar 4 horas montado en riba do cabalo. Entón, eu son moi cabezón. E dixen, eu vou aprender. Entón cheguei e fixen unha espada de madeira co rabo dun sacho.
non? Collen o rabo dun sacho, fixenlle uns buratos, fixenlle o travesaño para que coma a cruda, tal, incluso cunha, bueno, eu toco un pouco a guitarra, tiña algunha correa bella por aí de coiro, entón fixenlle a agarradeira de coiro, non? Pero esa agarradeira, bueno, cunha escoba conseguín facer unha especie de parafusos de madeira que enganchaba, pero eso podíase desenganchar e levaba colgada en bandoleira, porque ia ensaiar aí o paseo marítimo e dixen, eu non vou andar con un pau dun sacho no medio do paseo marítimo que Sí, non un me pouco van raro, parar sí. ou van chamar a policía municipal. Entón, inventei ese pergeño para levala colgada por debaixo da chupa, só se vía por aquí un anaquiño de pau, e cando chegaba a un descampado, montaba a miña espada, botaba ali un par de horas ensaiando, e cando cheguei a rodaxe, acórdome que había un dire de acción, Federico, que é un argentino, e decía, este chico es especialista, ¿cierto? E dice, no, é actor. ¿Es actor? No, es especialista. Pensaba que era especialista, que foi o mellor piropo que me puido botar, non? Pensar que era un especialista, e non, é actor. Pero foi traballando moito como un desgraciadiño, co rabo do sacho, co mango do sacho, no paseo marítimo. Correcto, o sea que ti aí xa... E bueno, esa era unha parte da pregunta. Eu creo que históricamente merecía un repaso esa serie. Mesmo o personaxe que eu fixen non tiña demasiado sentido, porque pintaban como galego, era portugués, é unha cosa moi extraña. E logo preguntábasme, bueno, iso, que tiven a fortuna de poder traballar nela e ver os medios e saber o que é traballar con medios. Non? Logo preguntábasme... Dicía que aquí realmente coa cantidade de eso, de feitos históricos, que como non somos capaces de botar adiante Sí, ninguna serie semellante sobre algún de tantos temas como os que nomeamos antes. falta faría. Sabes que pasa? Que despois explico este falta faría. É moi caro facer ficción de época, carísimo. É moi caro, porque pensa, por exemplo, eu teño feito cousas de época aquí, pero de época de primeiros, por exemplo, do século XX. E ti sabes simplemente o difícil que é tapar todo o que é moderno nunha rúa. Tapar os cables, tapar... Claro, ten que ser moi complicado, correcto. Claro, só iso é unha pasta, porque non tapar todo o que resulte moderno é moi complicado. Pero aparte diso, tes vestiario, tes perruquería especial, tes coches, no caso de que sexa unha película de época do século XX, se te vas atrás, tes cabalos que son cabalos de cine, que non vale calquera cabalo, en fin, todo é gasto, é moi complicado, non? É moi complicado facelo aquí, a menos que sexa unha serie como a que se fixo ao final do camiño, non? Que entra unha televisión importante, como a televisión española, con cartos, e axuda a facelo. E digo falta faría, porque eu sou moi aficionado aos podcasts de historia, non? E fora daqui pasan por riba da historia de Galiza. Eu escuto xente que me parece moi interesante, por exemplo, do reino suevo, o primeiro reino que houve en Galicia, non, o sea, perdón, en Europa. É unha temática completamente liquidada. Liquidada. Fora daqui. Incluso aquí non é que se coñeza tampouco, desgraciadamente, toda a historia e o que supuxo. Efectivamente, o que dicías ti, mira ti a historia dos vikingos, que é apaixonante en Galicia, non? Sí. Porque sempre se ten como os vikingos eran únicamente alguén que viña a saltar, resulta que non. Hai tras desa historia hai moitas historias, non? Porque incluso viñeron aquí a axudarlle a xente contra señores que eran moito peores que eles, non? En fin, que hai moita historia, chegaron a sitio, creo que chegaron cerca do Cebreiro, non? En fin, que hai unha intrahistoria brutal, é dicir, outro cine que está sen explotar, dicía un gran amigo meu, Xan Leira, que é un especialista además en emigración, o cine da emigración galega. Temos un cine, poderíamos ter un cine da emigración superior, mira o que vou dicir, ao irlandés, ao italiano, ou a todos estes cines de emigración que entraron por Hollywood e que nos deixaron a todos alucinados. Porque ti empezas a escutar historias de emigrantes, somos un pobo que está por aí espallado polo mundo adiante, non? É un pobo que falábamolo hai tempo, Xan e máis eu, ele dicía, contrariamente ao que se pensa, os movimentos migratorios
empobrecen os países. Porque os que marchan son os mellores. Claro que a inicios do século XX ou finais do XIX, século XX, a xente que marchaba, seguramente a inmensa maioría eran analfabetos, pero eran os máis arroutados, os máis botados para diante, os que se metían nun cargueiro sen saber que ia pasar nin que había do outro lado, non? Eran os afoutos do país, e marcharon nos xeracións e xeracións e xeracións de afoutos. E o que quedou, que ninguén se me enfade por o que vou dicir, non? Pero quedou a xente máis conservadora no sentido máis estrito da palabra, o que prefería pasar con dúas patacas aquí que arriscarse a ver que había do outro lado, non? E moita xente moi nova, que tamén... Claro, Que iso tamén é moi xente que era importante. 14, 15 anos, non? Eu recordo unha vez falando con un avó maravilloso, o avó de Alberto de Besa, que é o produtor de Land Rover, non? Un tipo maravilloso, coñecín hai anos, tiña daquela 93 anos. El contábame que emigrara a Argentina, entón tiña 14 ou 15 anos cando emigrou. E ameceron a unha familia que ia para lá porque creo que medio lle gustaba a filla da familia. Pero no barco reñeron entre a rapaza máis el. E cando chegaron alá, desfixeron o rapaz e non quixeron saber máis dele. Dixo, ya lo me vin en Bos Aires, tirado no porto, sen saber a onde ir, nin como facer. Entón preguntoulle a un daqueles xendarmes ou policías que habían por ali. Entón o home explicoulle que tiña que ir á embaixada española, que para facer iso tiña que coller o metro. Non tiña nin idea do que era un metro. E con 93 anos acordábase daquel tren que furaba a terra, sabes? Dixo que tapei un medo que na vida, non? Porque vi un tren que ia furando na terra e acordábase aínda con 93 anos das paradas todas dende o porto á embaixada. Bueno, esta é unha anécdota mínima, pero desa xente está construída a nosa historia e descoñecémola. Eso ven moito a conto, eso tamén deberá ser o orgullo galego, polo que é o que somos. Tamén. Nos intentamos tratar tamén moitas partes da emigración, Sí. da emigración galega e sobre todo tamén de recoller testemunhas de xente que está fora. Fixemos un programa, aquí, bueno, un programa, é moi dicir, unha emisión, unha conversa con xente que non estaba no país precisamente, pois para tamén que nos contaran as súas experiencias, naturalmente, pois xente da que marchou nos últimos anos, que, pois, digamos que algo parece unha sangría que nunca remata, pero bueno, aí queda tamén a cuestión, e bueno, se en algún momento somos capaces aquí, como pobo, de construir a historia e de contala, pois moito mellor, e nos poremos tamén á altura de outros povos que si o fan. Sí, é que ademais eu creo que é determinante para nós, pero para nós, para dentro. Ten que ver ao mellor co que facían os precursores, non? Hai que crear un mito. E o mito, neste caso, xa está creado, é dicir, é a nosa historia que se coñeza, porque eso eu creo que xenera a fouteza como comunidade, non? Saber de onde veño, saber que fixeron a xente que estivo antes que a min faime máis afouto como persoa, como membro dunha comunidade. Entón, pareceme que sería tan interesante, non? Tendo en conta o caro que é, todo o que queiras. Pero tamén se gastan cartos noutras cousas moi mal gastados. E iso estaría ben. Tamén é certo. Cambiando así tamén falamos doutra produción na que ti participas, como é, por exemplo, el Ministerio del Tiempo. Como foi esa experiencia aí? E unha pregunta relacionada con isto, que non se che nota nada do teu sotaque, ou moi pouquiño, que foi algo que saiu así, que tiveches que facer? Creo que ten que ver eu son dun pobo, Río Torto, cánsome de dicilo, é outra cousa que xa sabe todo o mundo. Non se acordan do meu nome, pero saben que son de Río Torto. Outro día non sei onde foi, en Ourense, nun pobo de Ourense, que dice, mira este de Río Torto. Dixeron. Sí. Non se acordaban de como me chama, pero que era Río Torto. Sí, pois iso, que eu son de Río Torto, que é un pobo cativo, pequeniño, da provincia de Lugo, cerca de Mondoñedo, Meira, Pontenova. E eu conto que eu nací no ano 62, na miña infancia,
falábamos galego o 99% do tempo e falaba galego o 99% da xente de Río Torto, non? A nos o réxime non nos prohibía falar en galego, nos prohibía porque tampouco lle importaríamos moito, non? Pero que era, bueno, a nosa vida transcorría en galego. E só falábamos en castelán na escola, co mestre, que falaba moi bo castelán, co médico, don Manuel Reibusto, que era de Santiago, tiña moi bo castelán, co crego, don Vicente, co crego, digamos, na catequese, nestas cousas. Porque logo en persoa falabas con ele en galego. E tiñamos só unha canle de televisión, que era a televisión española, primeira e única, non tiñamos ni sequera a segunda. Claro. Entón, os referentes que nos tiñamos de castelán eran moi bons. E nos aprendémoslo como quen aprende un idioma estranxeiro. E de feito eu falo un pouco, digo ás veces, non? Falo un pouco como a televisión española dos anos 70, con esa corrección no acento e tal. E creo que ese foi o noso caso, que non mesturábamos os dous idiomas. Cando falábamos en galego, falábamos en galego, cando falábamos en castelán, falábamos en castelán. Isto noteino cando empecé a facer dobraxe, especialmente na Coruña. Na Coruña estaban moi mesturados os dous acentos, non? Entón, moitos compañeros e compañeras, ou moitos, bastantes compañeros e compañeras, tiñan acento galego cando falaban en castelán e tiñan acento castelán cando falaban en galego. Tiñanos como cambiado. Recordo un día, cando se empezou a tomar en serio o sotaque, como ben distí, e facer as preguntas en galego, porque antes facíamolas en castelán, ensinaronos xente que os nosos mestres foron de Madrid e de Barcelona, entón arremedábamos o que eles facían e nos falábamos en galego pero con acento castelán, hasta que nos dixeron isto non é a cousa, hai que ir por aí, vale, tiramos por aí. É unha compañera que non lle daba saído unha pregunta en galego, e non lle daba saído, e repetía 2 veces, e repetía 3, e repetía 4, e nun momento dado desquiciouse e dice, pero entonces como se hacen as preguntas en gallego? Así. Era, o sea, tiña tan mesturados os idiomas, tan cambiados, que cando falaban en galego diría, pero entón como se fan as preguntas en galego? Pero cando preguntaba dicía, pero entonces como se hacen as preguntas en galego? Tiñamos cambiado. E no noso caso non, pero eu creo que por iso, porque tiñamos os dous idiomas perfectamente diferenciados. Que isto relacionado, quero que faláramos tamén cando estivo aquí Xosé Touriñán, que era sobre se ter un sotaque galego pode chegar a limitar nunha carreira como actor. Ti que Sí, pensas sobre iso? eu escoiteille comentarios, non estou de acordo con Touriñán, polo menos nunha entrevista que eu lle escoitei, porque pouco máis ou menos viña a dicir que non quero mentir, é que me perdoe Touri, pero viña a dicir que, bueno, se é o acento que teño, que me queiran así, non? Vale, é unha opción, pero eu creo que non é así. É dicir, que a min pásame por exemplo, con actores madrileños que teñen acento de Madrid, que de repente en películas ou en series históricas están dicindo es que nos atacan los romanos. Iso, non? Porque ten un acento que non casa coa época histórica. Correcto. Entón, se o acento galego está xustificado nunha personaxe, adiante. Pero se non está xustificado, ou a veces pode ser que non estea xustificado, pero que non pasa nada porque o teña. Quero dicir, en Madrid vive xente que ten acento galego perfecto, non? Ou en... Vale, pois é un personaxe que ten acento galego porque é galego, vale. Pero creo que forma parte da nosa caixa de ferramentas. Nos temos que saber falar perfectamente cada un dos idiomas. Cada un dos idiomas. Cando se fala en galego, falar ben en galego. Cando se fala en castelán, falar ben en castelán. Se mañá te chaman para facer unha película en inglés, saber facelo á perfección, ou que che pidan, porque é a túa ferramenta. E digo isto con bastantes segundas, porque eu creo que houve sobre todo unha época, recordo unha compañera que foi facer unha película a Cataluña, tiña 9 frases en catalán e botou un mes ensaiándoas. Pero logo, cando facía aquí unha serie en galego, non miraba tanto o seu galego, e o seu galego non era boa. Era fonéticamente deleznable. Entón, hai que facelo ben no idioma no que traballo.
A parte do idioma, non nos queda noite para comentala, pero o tema de tratar a lingua como se fora unha cousa, unha pailanada, dáse moito. Non digo que fose ese caso, pero o tema este de, bueno, de como dá igual, pois dá igual que dicir, como, que facer, iso pasa moito. E Ujú. nós vémolo moito tamén nalgúnas discusións que se montan en Orgullo Galego sobre esas cousas e dicir, bueno, Sí, mejor que fale calquera cousa, aínda que este mal postos todos os pronomes, no, todas as formas efectivamente. verbais, dá igual? Non, non dá igual, Sí, non. sí. Hai que facelo ben. No. Eu, por exemplo, iso, eu, por exemplo, teño aí unha certa teima con determinado tipo de humor que se leva facendo neste país, ¿no? Dende hai anos, que eu creo que está rozando a pailanar. Isto non vai gustar moito que eu diga, pero é igual, levo dicindo xa moitas veces. Non me gusta porque creo que o humor é un espello de nós mesmos, como a televisión, de alguna maneira, é un espello no que nos gustaría vernos reflectidos. Non quere dicir que sexamos así, pero cando se fai ficción en galego, de alguna maneira, gustaríanos ver ou pensar que esas personaxes podemos ser nós. Non? Cando se fai humor, co potencial de humor que temos en Galiza, non? Irse ao chabacano, ao sexista, ao machista, ao homófobo, eu creo que é un flaco favor ao galego. E ademais é que esa corrente, moitas veces, esa corrente de humor, que hai outros, hai xente que fai un humor maravilloso, pero digo, estou falando desa corrente que seguramente todos saibamos e todas de que estou falando, non? Eh, Perdón, que me perdín agora no que ia dicir. Sí, que aparte diso, asóciase, o que moi ben dicías ti agora, asóciase ese humor ao castrapismo, a falar con moito castelanismo polo medio, a pronomes mal colocados, mesmo a ser un pouco irreverentes coa normativa. Non? Ter a chulería de eu non falo normativo. Vale? Iso é unha estulticia en si mesmo, é unha estupidez. É como se un inglés di, no, que eu non vou falar, fala o que che dé a gana, non? Cada quen é libre de falar o que lle dé a gana. Eu creo que además hai que defender as variedades lingüísticas, non? Cada quen que fale como fale. Pero iso é unha cousa, outra cousa é deturpar a túa lingua. É dicir, falar un idioma que non fala ninguén. Porque eu son dunha aldea, e na miña aldea a xente non fala con tanto castrapo polo medio. E, por suposto, non coloca mal un pronome. Nunca. Correcto. Porque iso é ignorancia. E, ademais, digo outra cousa, teño dito moitas veces, se alguén fixera ese tipo de humor na taberna cando eu era pequeno, aguantábanselle 3 chistos. Ao cuarto, vía. Fora. Sí, sí. Eso xa digo que Entón, creo que daba para moito, non, sí. dá para moito, pero hai unha cousa que dis que é real e é a xente que fale como queira, ninguén fala, ningunha lingua se fala normativo, ninguén fala castelán como marca a academia, A obviamente. academia. Quero dicir, porque ademais as linguas son un ente, e perdona a xente que sabe Vivo. disto porque eu sei de outras cousas, pero disto non sei nada, pero que me podo dar conta que son un ente vivo que vai máis rápido ás veces que as academias, iso non, pero resulta que eso só se nos aplica a nós, porque a ninguén se lle ocurriría Claro, de claro, dicir claro. ao Claro. castelán ou inglés, no, es que non hablo normativo, bueno, que non o fala ninguén eso, non? O sea, non... No, sí, é dicir, necesitase un estándar de idioma Claro, en todos claro, os eso idiomas, sí. non? Porque se alguén quere aprender a túa lingua ten que ter un estándar que se entenda en todos os lados. E temos que ter un estándar común, non sei se litúrxico, non sei se chamarlle litúrxico, pero temos que ter un estándar común, sí, pero que exista un estándar non quere dicir que non existan outras cousas. E non ten nada que ver con deturpar, é dicir, Claro. con, perdonando a expresión, con cagarte na túa lingua. Que eso é... Sabes que pasa? Eu recordo hai anos unha discusión con un director de cine, que tampouco vou dicir o nome porque máis morreu, non? Tiña unha película, non vou dar detalles, que tamén daría para falar, de cal era o plantexamento da película. Entón, eu tiña que dobrar o protagonista. Ele estaba presente na dobraxe. Dirixía unha moi boa amiga miña, unha grandísima profesional, Xaro Pena, e chegamos ás 8 da mañá a dobrar, eu fago o primeiro take, xa sabes, non, o anaquiño de texto que che corresponde. E dimo, tipo, non me va a servir ti. Digo, e logo, xo non, porque este personaxe chora na película e ti non vas a ver chorar. Eu, lonxe de enfadarme, dixenlle, pois, perfecto. Non sabes canto che agradezo.
que o vexas tan claro, porque así só cobro o desplazamento, marcho para casa e já aproveito o día. Porque se nos poñemos aquí a traballar contra o teu gusto, e non che había gustar, e non che a gustar, e non sei que, non sei canto, a media mañá, os dous imos estar cabreadísimos, a ti non che vai valer o meu traballo, eu vou estar encabronado porque non sei por que non che val, entón mellor que me digo, Charo, que non marches. Sí, sí, no, pero además digo sin ningún tipo de acritude, digo sinceramente, agradezoche moito que teñas, oxalá todo o mundo tivese un criterio, e digo en serio, oxalá todo o mundo tivese un criterio tan claro, porque resolve moitos problemas. Bueno, no, imos tirar a ver que pasa, digo, eu non quería quedar. Ben, ao final quedei, fomos dobrando, ben, non houve moitos problemas, e de repente unha pregunta. Acabo de facer a pregunta, dime, no, eso non o fagas así. Digo, por qué? Porque son a Pailán. O qué? No, mira como fai, a película estaba en inglés. Mira como fai o original. Digo, xa, porque é inglés. Pero nos falamos en galego. Eu non podo dicir queres un café con leite? Porque non é como sería aquí. Queres un café con leite? E podo chumatizar de 50.000 maneiras. Pero a curva é esa. Discusión tal e cual, esa pasou. Seguinte, aos 10 minutos, outra pregunta, a mesma discusión. Aos 10 minutos, outra pregunta, e a mesma discusión, e sempre dicía, é que só a Pailán. Entón, unha destas atravesei e me dixenlle, mira, non volvas dicir iso. Eu vouche explicar por qué. Porque a min é igual. O sea, a min é igual. Eu podo aguantar iso e moito máis. Pero é que se lle faltas ao respeto ao idioma, non estás faltando ao respeto só a min. Estás lle faltando ao respeto ao meu pai, a miña nai, a toda a xente que eu quero que fala esta lingua. E iso non lle consinto a nin Dios. Ao respeto ao meu pai non lle falta nin Dios. E, bueno, tipo, dixo, bueno, tamén fala a miña nai en galego a máis. Digo, pois a mí non me volvas dicir. Pensa o que che dé a gana, cada quen é libre de pensar, pero a mí non me digas. Ou non dobres ao galego, que era outra posibilidade. Claro que así non chupaba a subvención. Entón, vamos ao caso este de que cando se fai iso, non é unha teima que Luís estea tolo ou isto que está dicindo, non, é que se lle está faltando respeto a moitos homes e mulleres e moitas xeracións de xente deste país. E iso non se fai, caca. Correcto. É así, completamente. Pois vamos a avanzar un pouco que xa levamos, bueno, 50 minutos con Luís, entón tampouco queremos roubarlle aquí toda a noite, pero sí un par de curiosidades máis e tamén recollendo así algúns comentarios que se foron deixando e xa, digo, avanzando e mudando de tema xa non un pouco lonxe xa do tema da televisión e da pantalla é que ti tamén puxeches voz o dicionario de pronuncia da lingua galega da Real Academia. Contanos esa experiencia. Realmente o dicionario de pronuncia de Xosé Luis Regueira, despois colleuse ese dicionario de pronuncia e aproveitouse para metelo dentro do dicionario da RAC. Foi unha das cousas que me enchen de orgullo e seguramente dos traballos máis pesados que fixen na miña vida. E levo feito traballos, porque, claro, ninguén se imagina como é a cousa, pero a cousa é que eu tiña unha listaxe de palabras por orden alfabética e ao lado a transcripción fonética, porque agora creo que non está así, pero había palabras que tiñan 4 entradas distintas. Por exemplo, intermitentemente, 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 intermitentemente. Había todas as variantes de es abertas e pechadas, non? Entón ti tiñas ao lado a transcripción fonética. Entón ti empezabas a decir palabras intentando dicilas todas exactamente igual. A, ar, bum, pum, pum, pum. A ritmo de 1000 por hora. Tienes que dicir 1000 palabras por hora. Sí, eu soltaba sobre 1000 palabras por hora. Tardamos, fomos traballar, recordo, 4 ou 5 horas cada mañá, durante aproximadamente 19, 20 días. 2 días unha semana, tal. Na Radio Galega. O técnico era Pablo Barreiro, e estivemos facendo este traballo, que era duriño, era moi duro. Foron, porque eran, creo recordar, 56.000 entradas. Que se di rápido.
Entón, claro que creo que para calquera amante do idioma, como é o meu caso, o teu, ou de tantos que nos estarán escoitando agora mesmo, é un orgullo inmenso que o dicionario da túa lingua leve a túa voz, A non? túa voz, Aparte, correcto. eu creo que son, dicíamos Regueira, dixos tú, seguramente teñas un Guinness, porque eu creo que é o único dicionario dito por unha soa persona, que hai máis persoas no dicionario agora, non? Pero o 90% das palabras digo así, non? Pero sí que foi un traballo duriño, foi duriño. Pero quedome co orgullo. E a verdad que non sei que nos está vendo, pero eu son dos que lle dou aí a icona do altofalante para escoitar a pronuncia, e cada vez que busco unha palabra. E despois hai xente maravillosa, sinto que me desculpe se nos está escuitando, pero unha vez pasaronme un tipo que fixo o soundtrack, digamos, dun xogo de rallies, meteulle a voz do copiloto, a miña, collendo as palabras soltas do dicionario da Raga e xuntando, eu que sei, pois o típico, 90 cuarto esquerda, non sei que, estas cousas que dimos os copilotos, non? Correcto. Pechada, dereita, pum, pois iba xuntando as palabras, que debe ser un traballo como o meu, de Sí, chinés, sí. non? Pero bueno, hai creacións que teñen que levar moitísimo tempo, que son Uf, increíbles, e logo falamos delas deste tiro, claro, porque imagínate canto tempo levou, pero non sabía, pero curioso xeito tamén de utilizar as locucións das palabras. E sobre isto, outra así, vamos a dicir que si ti foses como director de dobraxe, se non foras ti quen estiveras grabando, se tiveredes que escoller unha voz dunha muller, ti a quen escollerías para dicir as palabras? uf, uf. É que o sea, fago así non porque non saiba, senón porque véñenseme moitísimas persoas á cabeza. E máis metesme no lío, porque se digo unha, deixo a outra Pode quedar compañera aquí. deserta. Claro. Sí, pero mira, por romper, eu chamaría a María, que é unha rapaciña de 16 anos de Río Torto, a que eu lle teño moito cariño, e que ten unha fonética, que iso é unha barbaridade. O mellor a pobre non daría feito, pero é unha delicia escuitala falar. Fala un galego tan bonitiño. É como a ela 50.000 rapaces e rapazas que merecerían facer ese traballo, seguro. Correcto. Esta nena veu aquí, estive uns días na nosa casa, aquí na Coruña, non sei se contei isto alguna vez a anécdota, un día foi a un chinés que hai aí na Rúa Real, puxose a falar co dependente, que era chinés, non? E dixo, mira, outro día vim buscar unhas acuarelas que tiñas aí ao fondo, e non as vexo. Mudáchelas de sitio. O tipo non entendía nada. Eu creo que na Rúa Real o chinés non oíra falar galego na súa vida. Entón dixelle, que? Pode que non, eh? María explicoullo 6, 7 veces, con toda a paciencia do mundo, cambiando as palabras, pero é que María non pensa que non a entendan. María está instalada no galego e o normal é que entendan. En Río Torto entende todo o mundo. En Río Torto temos moita emigración. Os emigrantes falan en perfecto galego. Os emigrados temos xente que veu de Romanía ou de Polonia ou de, non? Do Magreb. Agora hai xente e nos falamos falanlles en galego. E a xente entende o galego e falo. E algúns non nos diferenzas da xente dali, non? Entón, María está instalada no galego. Ela falaba ao chino en galego ata que entendeu. Correcto. Eu creo que non hai nada como querer vender. E ao final, se te faz entender, non hai problema. Moitos máis veñen por prexuizos que por problemáticas de Evidentemente, idioma, porque ao sí, final claro. falamos E de por cousas moi autoxenreira, que era un pouco do que falábamos antes, non? Que está tan metida dentro, non? A autoxenreira que levarán moito correcto. tempo limpala. Antes de pasar a preguntas do público, que teño por aquí algunhas apuntadas, e que Borxa si pode facerme o favor de pasarme algunhas que foron quedando por aí por mensaxe, para non ter que ir eu para arriba no chat.
Ti que eres unha persona moi polifacética, estamos falando desde o comezo de diferentes sitios onde traballaches. Que proxectos tes a curto ou medio prazo? Se hai algún que se poda dicir, se hai algo que nos podas adiantar? Sí, pois mira, estamos agora mesmo nunha época de moito traballo para min. Tamén teño que dicir que en épocas que a xente non traballaba, eu estaba traballando, porque este oficio é así. Pero estamos agora mesmo coa distribución dunha peza de teatro que se titula Conexión Pingüín, que fala sobre a incomunicación do ser humano, non? É unha serie de sketches de humor que está tendo moito éxito, a xente pasa moi ben, ten un punto, somos moi payasos moi brancos, pero ten un punto de crítica a veces tamén bastante ácido. Eh, a primeiros de xaneiro empezarei a ensaiar con Cándido Pazó, que tiveron a ben chamarme para facer unha personaxe na peste de Albert Camus, que van montar co CDG, creo que somos 15 actores, ou unha cosa así, vai ser unha montaxe importante. Entón, o próximo é iso. Logo hai cousas que teño aí na cabeza, estes tempos que teño tempo libre, vou intentar darlles eso, sí que forma parte xa de cousas que teñen que ver un pouco con todo este mundinho, non é co que estábamos falando, co idioma, con a miña, eu creo que se en algo podo presumir de que sí que o sei facer é narrar. Creo que se me dá ben, non? Creo que por aí hai cousas que estou intentando traballar. Correcto. E nada, estou pensando, porque quedoume antes no tinteiro que che ia comentar, estamos hoxe en día facendo espectáculos de humor, eu levo varios anos que prácticamente fago un por ano, pero o primeiro espectáculo de humor, mellor dito, segundo espectáculo de humor que fixemos, digo fixemos porque estaba Xavier Deire comigo, titulábase Sede de Mal. Éramos os dous con guitarras eléctricas, un rollo moi macarra, facendo de profetas da maldade guai, non da maldade chunga, non? Foi un texto que eu escribín casi o 70-80% dese texto. Eu dicía, a xente non sei se vai entender o meu humor. Aseguroche que non tiña nada de pailán, Tampouco lle quero chamar humor inteligente porque me parece unha santez chamarlle eso. Inteligente. O humor ten que ser inteligente por definición, non? Porque chama a inteligencia, é unha reviravolta para que ti te rías con algo que eu te estou contando. Entón xa é por definición. Pero non era un humor fácil. E a xente, fixemos 100 e pico funcións daquele espectáculo. E a xente estaba encantada. E riámonos de nós como povo. Pero ben, creando un mito que a risa. Porque falábamos de que eu tiña na cabeza unha raza que inventara que eran os suiñas. Suiñas, sabes que en galego é que non vai polo dereito, esta xente que che fala moi ben, pero cando pode dache por detrás, non? Entón eu dicía que a primeira raza que existiu en Galicia anterior a todas as coñecidas eran os suiñas, que foran quedándose con todos os que viñeron a continuación, cos celtas, cos romanos, cos suevos, con todo, non? Entón eran amantes da pedra e do movimento e do circular. Porque son esta xente que empezan a falar e non saen do conto. Non é que queira, nin que non queira, nin que deixe de querer, que máis querería o que quixeras, pero non queres que lle queira, non? Entón o noso profeta era un afiador de Ourense, que tiña unha roda de pedra que daba voltas e non se movía do sitio, que é a definición perfecta. Bueno, pois con isto nos falamos desa religión dos suiñas e de como acabar co suiñismo, non? Pois que tiñamos unha certa retranca ríndonos de nós mesmos como povo, dunha parte de nós mesmos, non? Que a mellor é que menos nos gusta. Dar voltas e voltas e voltas e non sair da rota. Sobre o mesmo, correcto. Que é unha forma moitas veces tamén de non responsabilizarnos. Pero a xente agradecidísima ríase moito con nós, porque ademais que mellor que rirte de ti para que os demais poidan rir deles mesmos, non? E xuroche que ese humor non tiña nada que ver. E tamén teño aí na cabeza retomar algo así en algún momento. Pois é moi boa idea. Xa estaremos atentos para todos esos proxectos que poden sair que nos comentabas agora. Bueno, vos se pasou así unhas cuantas preguntiñas por aquí, xa indo hacia o final. Tiña dúas apuntadas que se apuntei antes, así xa rapidamente. A primeira é se farías como Bruce Springsteen e asegurarías as túas cordas vogais. Sei que non o fixeches xa. Moi boa. Non teño cartos para asegurarlas. De todos os xeitos,
tampouco nunca as cuidei moito. Teño a desgraza de ter unhas cordas, unha larinxe moi potente. Quedei 2 veces afónico na miña vida, unha de pequeno e outra despois dunha función, pero teño que dicir que despois de 5 cervexas e de fumar non sei canto aquel día, non paseime moito fumando. Entón o que fago agora é controlar. Perdín a voz por culpa do refluxo, grazas a Marisa Lois, que é a miña foniatra de moitos anos, descubrín que tiña refluxo porque eu non notaba. E a cervexa e o tabaco fixo que subise o ácido e que me queimase a larinxe. Non? Entón estive bastante apurado, pero además tiñamos moitas funcións aquel tempo e case non chego. Entón, o mellor que se pode facer para cuidalas é unha vida equilibrada. Hai que pensar unha cousa. Aquí temos o esfínter aeroepiglótico, non? Cando un está disgustado, ás veces vaise pola pata, o esfínter de abaixo falla. Imagina que podes facer un esfínter que está a menos dunha cuarta do cerebro e que ademais está contando todo o que sintes, as túas emocións, o que gardas e o que contas, non? Entón, hai que ter saúde mental e un pouquiño de saúde física. Tampouco hai que darlle grandes, non creo que haxa grandes cuidados, pero sí non dá nada, non? E, por exemplo, o tabaco, isto digo por curiosidade, se alguén lle interesa, o problema do tabaco non é tanto a nicotina como o calor, porque cando ti pegas unha bocanada de fume, cando chupas a cabicha, non? Entra a non sei a cantos graus, pero unha temperatura elevadísima, e non lle dá tempo dende o bico ata a larinxe a enfriar ese fume. Entón, é como se estives con un soplete a certa distancia, e eso vai queimando a corda. Entón, o mal do tabaco non é tanto outras cousas, que tamén, pero sobre todo a temperatura. Entón, en fin, eu creo que esas cousas, saúde mental e un pouco de cuidado de non pasarte con ela, é suficiente. Correcto. Outra pregunta que teño por aquí é que cando fuches consciente de que tes unha das, e isto te cito textualmente, voces máis sexys de todo o país. Ai, non sei. Non sei se é tanto así a cousa, pero non, fun consciente de que tiña unha voz poderosa cando tiña 16 ou 17 anos, porque me cambiou moi cedo a voz, non? E cando tiña 16 ou 17 anos, daquela había películas que non che deixaban entrar se non tiñas carné de identidade, porque estaban consideradas S, que non tiñan por que ser porno ou tal. Chegaba con que se visen os xenitais dun home ou dunha muller, ou ás veces simplemente porque eran películas moi violentas. Entón, eu recordo que queríamos ir ver La Cruz de Hierro, chamamos aquela película que era sobre nazis, era bastante crúa, pero nos van deixar entrar, porque nos éramos uns pipiolos, non? Entón, eu que tiña cara de papón, con gafiñas de cu de vaso e tal e cual, dixen, deixademe a mí. Entón, fun á taquilla, puxime de puntillas para que non me visen a cara, non? E dixen, 4 entradas, por favor. Entón, deron as 4 entradas. Cando íamos a entrar no cine, o porteiro, xa che digo, tiña cara de paponciño, non? E díxome, carné? Perdón? Non, pase. Vai a cara de neno ten este señor, non? Non correspondía para nada a voz co meu corpo. E foi cando empecé a tomar consciencia de que efectivamente tiña unha voz grande, non? Logo dese, eu creo que, bueno, será por como a traballas ou, non sei. Eu sempre digo que a voz, decir, ter un bo instrumento non significa que toques ben, non? Entón, eu, perdón por isto, porque pode resultar así un pouco pedante, pero creo que teño un gran instrumento e que o sei tocar bastante ben. Correcto, eso é o importante tamén. Vale, pois, a ver, algunhas máis que temos por aquí. Din, eu quería preguntarlle sobre o cinema dobrado, xa que ele é actor de dobraxe. Como podemos pasar de dobrar e emitir cine de éxito a que prácticamente desaparecera da televisión? Que era unha ferramenta fundamental para normalizar o idioma, igual que o foi o xabarín. Efectivamente, estou completamente de acordo co comentario. E ninguén o sabe. É dicir, ninguén sabe por que de repente TVG tomou esa decisión, igual que tomou a decisión de Xabarín. A mí me parece inexplicable. Supoño que hai un problema, en principio, ou iso se dixo, que era un problema económico, que a dobraxe non é barata, é máis barata que outras cousas,
pero vamos, non é barata, era máis barato facer outro tipo de programas máis barateiros e quitar a dobraxe. E que non tiña audiencia que, digamos, que justificaba ese gasto. Pero que eu creo, claro, eu son dos que pensan que unha televisión pública non ten que ter beneficio. A televisión pública é para todo o público, entón tamén para a minoría que queira ver cine dobrado galego, non? Entón, igual que eu creo que falta programas culturais de literatura, de música, de todo. É dicir, eu creo que para iso está a función pública da televisión, non? Eu creo nese tipo de televisión, entón non entendo que se deixara... aparte de que tiñamos un colectivo no seu momento, o propio Regueira, do que falábamos antes, dicía que éramos a elite do galego no audiovisual. Dice, ninguén fala un galego tan correcto como os actores e actrices de dobraxe. E plantexades cousas, preguntas aos filólogos, dixo que non as plantexan moitas veces nin en quinto de carreira, cando eran 5 anos de carreira. Entón, eu creo que é unha pena porque cada vez queda menos xente, en fin, é complicado. É moi complicado hoxe en día, eu porque traballo moitas cousas, pero compañeros que sobreviven da dobraxe teñen moi difícil hoxe en día. Que eu quería comentar aí un matiz que comentan xusto ora polo chat, que o mellor, o tema da audiencia, tamén, se se puxeran cousas a horas procedentes, máis xente podería ver, porque a xente que se levanta cedo, pues, unhas cousas que empecen ás 11 da noite, como incluso que se le relega a TV2 ás 11 da noite, cousas que poderían perfectamente porse en horarios máis accesibles, pois o mellor tamén lle daría máis audiencia, se solo se mide a audiencia. E eu xa digo que non sei nada de como é por dentro, como persoa que ve eso e digo, ostras, pero podía poñerse unha hora, non sei, ás 9:30, non ás 11, por exemplo, ás 11 Sí, o que non. pasa é que eu insisto nisto, é dicir, claro que eu entendo que unha televisión ten que haber xente, que iso non ten sentido, non? Pero tamén entendo que nunha televisión ten que haber cabida para todo tipo de público, e mesmo para a Claro, xente claro. pues eso, que poida ser minoritaria, ou non, quero dicir, porque ao mellor se de súpeto chegou tan unha película na galega que non a emitiron noutras canles, e tes ocasión, ou unha película que perdiches e tes a oportunidade de vela, eu creo que a xente que habería. Sí, seguro, seguro. Bueno, vou comentar aquí isto que nos di o medio do monte, que eu, que ademais é xa o aviso que é a primeira vez que comenta no chat, por tanto non é unha persona que nos temos botado ollo, pero mira que di aquí, eu quería comentarlle a Luís que fun eu o do xogo dos rallies e que me alegro moito de que lle gustara. Foi un placer Que sí. facelo. Eu creo que se algún día lle falta o traballo no mundo do espectáculo, podese meter a copiloto tranquilamente. Mira que curiosidade, o sea, que casualidade. Pois unha aperta ben grande, home, e moitas grazas, primeiro por pensar en min, e de logo polo traballazo que te metiches, que me enterei del grazas a Monti Castiñeiras, porque eu creo que se publicou algo en Twitter, eu non teño Twitter, entón foi Monti que me dixo, mira o que fixeron, que currazo se meteu aquí este Que rapaz. si pode o medio do monte que o envía aí polo chat. Si pode que envía aí a ligazón de Twitter ou onde o subís. Xa ten anos, non sei se o terá doado, pero en todo Se caso, o ten eso, aí que a man. moitas grazas, e noraboa polo traballo que fixeches moi ben. Xa para ir rematando, bueno, preguntan por aquí que, bueno, comentan, cantas moi ben, tes formación, cal é a túa canción galega favorita? Cantas preguntas nunha. Bueno, a mí sempre me gustou moito cantar, que faga ben ou mal xa tamén me exixo moito, estiven, como seguramente ben saberedes, nun programa no Luar, competindo aí con outros compañeiros para unha ONG, no meu caso para a Asociación Española de Loita contra o Cancro, pasino como un anano, porque ademais tiñamos de director musical a Pedro González, que é un monstro. Temos unha xente neste país que é unha barbaridade. Entón este home facía unhas versións, eu dicía, yo non, gustaríame cantar tal canción, pero gustaríame meterlle este cambio. E o que me presentaba el superaba moitísimo as miñas expectativas, non?
Entón, sí que me gusta moitísimo. Seguramente é o que máis me gusta na vida, cantar. Non? Fago pouco, pero gusta moito. E logo, formación, intentei en algún momento recibir clases de canto. Antes contábache, fora de pantalla, digamos, que mesmo durante o confinamento a pequena, a Patriciña, a Patotiña máis eu, estivemos facendo clases online con María Costas, que é unha maravillosa profesora, aparte de cantante e actriz, unha maravillosa profesora de voz, non? Entón, de vez en cando intento meterme por aí, pero falta má constancia que teño noutras cousas. É dicir, tería que, como ves, teño un pequeno estudio caseiro, e teríame que meter con máis frecuencia aquí e traballar, pois, ao mellor nun repertorio propio e tal. Cancións galegas, feixes, pero agora mesmo metesme nun lío se me mandas escoller unha. Hai unha que me gusta moitísimo, El Sabio, e ademais vou non dicir porque tivo a ver no seu día darme unha sorpresa e fixo non sei cantos kilómetros para darme a sorpresa nun programa, que é Os Sete Chorares, de Vizcaíno. Sabes Correcto. a historia, que está baseada nunha historia real, non? Alguén que escribe unha carta e manda nunha botella ao mar e recibes anos despois e tal. Bueno, Esa canción pareceme preciosa. temos aquí un gato, parece en directo. Deixámolo que tamén é habitante Claro, claro, claro. da casa. Bueno, quedaron así varias preguntiñas no tinteiro, pero por non xa van ser as 11, entón eu creo que podemos ir indo xa ao final. Aí mandaron xa a ligazón do que falábamos, da doblaxe do Rally coas palabras Logo, de logo Luís, botarei un ollo. que está a ligazón aí no chat, logo podo xa mandar tamén por privado. Que eu a verdad que ahora que vexo a ligazón, sí que me dou conta quen é, porque acórdome que, bueno, dime conta que eu chama David, me parece, se non me equivoco, rapaz, que o sigo en Twitter porque teño visto algunha cousa das que ten feito na súa web tamén. Si, que lle gusta programar e tal. Ahora sí que me dou conta. Bueno, pois nada, aí queda tamén a aportación. E se che parece, pasamos a esta enquisa final, a este cuestionario final, que lle facemos a todo o mundo e que tamén nos sirve para coñecer gustos e novas recomendacións pois moi variadas, multicolores, plurais, de todo o mundo que vai pasando por aquí. Así que eu, bueno, son 5 cousiñas e pediríache que para empezar nos recomendes un libro. Pois un libro, é un libro que xa non é novo, xa ten os seus anos. Contoche, Isidro Novo. Isidro Novo, esta temporada tive a desgraza de enterarme do pasamento de xente a que eu lle tiña moito aprezo, que morreron hai 2 ou 3 anos e non tiña nin idea. Un deles é Isidro Novo. Isidro Novo, para min, é un maravilloso narrador. Eu creo que Galicia que é unha potencia narrativa curta, a min é tamén do que máis me gusta. Eu recomendaría calquera texto, mesmo en poesía, que a poesía de Isidro tamén é maravillosa. Pero este que teño en concreto é da editorial Trifolium, titúlase Cabalos do Demo e outros invertebrados. É unha serie de relatos breves de Isidro Novo. Entón, esta recomendación, que xa digo, é un libro bello, non é de agora, creo que é do ano 2010 ou por aí, pero que é maravilloso. Ella tamén é como un pequeno agasallo que a ese tipo maravilloso que non sabía que morrer. Entón, bueno, é unha maneira de recordalo, para recordar os escritores mellor que lelos. Non? Lelos e ver as súas obras, efectivamente. Sí, sí. Hoxe mesmo linlles desculpa, Nada, linlles un conto ás nenas e alucinaron co conto. Pareceulles maravilloso. Un filme. Dicías? Pois eu recomendaría Ons, de Zarauza, porque amén da calidade que poida ter a película, seguro que xa sabes que está en Netflix. Non sabía, a verdade. Creo que é a primeira película en galego en Netflix. Entón hai que darlle gasto, porque tamén saberedes que hai un movimento encabezado pola Mesa pola Normalización Lingüística, intentando que nas plataformas digitais se meta o galego. Aparece o galego, efectivamente. Efectivamente. Entón,
sería unha maneira tamén, igual que cando vemos, non sei, O sabor das margaridas ou series dese estilo, pois sería unha maneira de empurrar e de facer país, non? Ver Correcto. todos os sons para que vexan que hai entradas e que o galego que nos importa. Pois sí. Eso parece que non, pero eh, acórdome cando empezaron a aparecer, aínda pouquísimas sigue estando, son anecdóticas casi, películas en galego no cinema. O sea, de ir ao cine, sentarse e ver unha película en galego. Resulta que eu acórdome de ir aquí al Puerto Centro de Ocio, mira ti, que cando aínda era algo, ainda había tendas, por só hai Sí, discotecas, sí. ¿no? Pero cando había tendas, ir ali e tal, e había moita xente realmente. Sí, Quero dicir, claro. eu fora ver a Smorga ali e eu creo que eso fora un éxito e logo viñeron outras. Entonces, ao final, quero dicir, ás veces non sabemos ni a posibilidade que temos de chegar a esos, o sea, de canto se podería chegar a xente esos contidos, porque directamente non hai contidos, pero resulta que cando houbo películas que foi o cine, non foi mal tampouco, o sea que sí que a xente o queremos, non? No, Tamén verlo e así. despois a Xunta estaba obrigada por lei, porque había un plan, estaba obrigada por lei a dobrar unha serie de películas anualmente e propiciar a súa distribución en cine, e non se cumpriu. Claro. Entón, é como cando, por poñer un caso, colle un pobo unha vila na que teñe un auditorio, pero nunca se fixo teatro. Normalmente, cando empezan, bueno, pois a mellor teñen un día moito público, porque lles chama a atención ou porque recoñecen a un actor ou unha actriz pero ao principio é complicado que a xente vaia con unha soidade. Iso é un traballo de moito tempo, pero ao cabo dun tempo vese en sitios como Narón, por exemplo, non? Que hoxe é un sitio de referencia, falando de teatro, ou Carballiño, ou non sei, o Carballo, por exemplo, co Fiot, non? Que son iniciativas moi traballadas durante moitos anos e agora a xente responde, porque xeneras o hábito, non? Entón, eu creo que con isto que é exactamente igual. É dicir, o que non pode xa xenerar un hábito cando non hai que ver. Pero se fose normal que houvese cousas en cine, a xente iría velas. Pois sí. Eso eu estou de acordo e é tal que así. E sempre, perdoa, porque isto, Dime. eu acórdome, fun hai anos ver unha película ao cine aquí en Coruña, aos Rosales, e había un cartaz na taquilla que poñía advertencia, esta película está doblada al gallego. Advertencia. Sí, é No duro, tocar. sí. Un lugar para visitar. Pois mira, hai mil, pero como estamos, xa recomendei moito, Río Torto non vou recomendar, Sí. pero Aí como temos que ir por estamos, Xalleu, facer unha reportaxe do Orgullo claro, Galego. pois como estamos en outono, creo que estaría moi ben. A mí gusta moitísimo, por exemplo, a zona de Lobios, Muiños e tal, a Serra do Xurés en Ourense, non? Esa zona gusta moito. Ourense en xeral a mí parece unha provincia maravillosa. Pero se non visitar a montaña de Lugo. É igual que parte da montaña de Lugo. Outro día, se vistes nas redes, fixos un spot, unha iniciativa moi bonita que se chama Son de Lugo. Son de Lugo, sí. Sí, unha serie de xente que ten negocios que están vencellados a gandería, agricultura ecolóxica, bueno, son pequenos medianos produtores que se xuntaron baixo ese nome, Son de Lugo, entón empezaron a vender aí tempo xa online e tal, non? E estivemos rodando o spot, que non sei se o vistes nas redes, en Quindous, chamase, cerca do Piornedo, non? Espectacular aquela zona. E no outono é absolutamente espectacular. Así que eu creo que hai que visitar a montaña luguesa ou montaña ourensá, que no outono se fose primavera ou verán, mandábamos a outro sitio, pero ahora no outono é espectacular. Correcto. Eu acredito que a verdad que son sitios preciosos e aproveito para meter o spot publicitario, pero na web do Orgullo Galego hai aí uns artigos de rutiñas que se poden seguir tamén e algúns tocan ali na montaña, creo que na montaña lucense e na montaña de Ourense tamén algo. De Ourense.
Un creador ou creadora de contido en galego, entendendo contido en termo amplo, calquer tipo de creación. Pois mira, eu creo que estades facendo non é peloteo, porque xa teño unha idade, entón estas idades hai cousas que primeiro non che importan o máis mínimo, a min agora xa me importa pouco que me diga a xente. Importame, non me importa, quero dicir que non me vai condicionar a vida que alguén me critique ou tal. Pero tamén non fago a pelota, digo as cousas que me parecen ben e as que non. Digo así directamente, sen andar con moitos rodeos. E creo que estades facendo, en xeral, toda a xente que estades nas redes, un traballo absolutamente extraordinario. Por iso, sempre que me chamades, non tardo nin 2 segundos en dicirvos que sí. E non miro o número de seguidores que teñades ou deixades de ter. É dicir, no vosso caso tedes moitísimos, eu moi agradecido, pero chamoume xente para facerme entrevistas que, bueno, con contas pequenas, pero creo que facedes un traballo tan importante nos tempos que vivimos, non? Que eu creo que a mellor recomendación é o que ten que ver con vos. Entón, que vos sigan. Comentei tamén antes, así, fora do micro e da pantalla, eu son moi seguidor dos podcasts, non? Escuito moito podcast en castelán, pero tamén escuito moito podcast en galego. Entón, a min personalmente gustame moito podcast dos tipo de Descifrando a Historia, ou, como se chama, o Achegamento. Hai un que me gusta moito, que é un pai e unha filla, que falan de literatura. O título do podcast é Achegamento á literatura galega, creo, non? Logo vin que escriben escuitando un anaquiño, pero non me deu tempo. Isabel Pichel, que é unha boa amiga, é unha gran entendida en voz tamén, sabe moito de voz. Empezou tamén hai pouco con un podcast sobre saúde mental e saúde física, e chama a xente para entrevistalos, tal. Hai tanto que ver. Entón, temos o podcast galego, non é máis que pinchar aí, e logo que vos sigan a vos. Estades facendo, xa digo, un traballo maravilloso, porque ti citaches agora varias iniciativas. Eu sigo vos en Instagram e todos os días estades publicando, eu non sei, pero cantidade de cousas, e todas interesantes, que ás veces dame rabia, porque non a vexo no momento. Isto xa o verei despois, pasou o día, pasou a romería, non? Ás veces é Xa, imposible estar a todo. a todo, claro. Pero iso que facedes un traballo maravilloso e que hai que agradecérvolo, porque Eu ademais non... agradecido, e concretamente esa parte, hai que agradecerlle a Borxa, que quen está aí ao pé do cañón todos os días, porque eu estou a outras cousas realmente máis de, non vou dicir de fontanería, pero casi, non, orgullo galego Pero, claro, realmente. pero para que el poida estar nesas cousas, citas que está na fontanería. Pero, sí, sí. E para finalizar, que sería para ti, ou que é para ti, máis ben, non que sea, senón que o orgullo galego como concepto, non como páxina, senón como concepto? Pois creo que ten moito que ver con recoñecernos a nos mesmos. Quero dicir que dice miña nai unha frase: hai dos meus innan que sexan ruíns, non? Que supoño que dirá moita xente, pero só lle escutei a miña nai. Detrás diso quere dicir que temos que aceptarnos coas nosas cas cousas positivas e cas negativas, cas afoutezas e cas debilidades, non? Entón, como país e como paisanos e paisanas deste país, temos extraordinarias características e valores e outras cousas que non están tan ben. Pero o orgullo, para min, está en aceptalas tal e como somos. Saber que podemos ir así polo mundo e que somos únicos. Isto era unha cousa que non lles entraba na cabeza moitas veces aos cineastas. Hai anos que dicían que, claro, que para facer cine galego hai que facer cine universal, que non sei exactamente que é o cine universal. Nunca vi unha película de cine universal. En películas de cine americano, de cine japonés, de cine italiano, pero cine universal, como non sei xa a Guerra das Galaxias. Que digo, non sei exactamente, ou Máster del Universo, non sei que é iso. Pero non, o que fai realmente o cinema é contar como xentes de distintas latitudes, como ven o odio, eso sí que é universal, o odio, o amor, a violencia, os Correcto. sentimentos e as emocións. E o que nos fai únicos é como as percibimos e como as contamos. Eu creo que temos unha maneira única
maravillosa e moi atractiva de contar en xeral. De contar no sentido amplo da expresión, non? Contamos como xente, a nosa hospitalidade conta, a nosa maneira de relacionarnos conta, a nosa maneira de falar como hai varias maneiras moi distintas de falar en Galicia, non? De construir o discurso, pero como construímos? Somos tremendamente atractivos e atractivas como paisanos e paisanas. E cando sexamos conscientes deso, é de que non temos que pedir perdón para ir polo mundo, senón que, ao contrario, que o mundo vai ter o placer de descubrirnos. Cando Pois sexamos conscientes deso, teremos orgullo galego, seguramente. completamente de acordo. Pois eu xa non teño máis que comentar. Xa levamos 1 hora e 40 de emisión, 1 hora e media Uf, é contigo. moito. Esta xente hace querer Sí, deitar. sí. Se son as 11:10, eu creo que podemos, se che parece ben, deixalo por aquí. Creo que tratamos un montón de cousas moi interesantes e o que quede, pois pode... Para outro día, para outra vez, se te animas de novo, Retomamos. dentro duns meses, volvemos Cando quedar. queirades ao vosso dispor. Volvemos quedar para outra. Un Pois nada, placer. moitísimas gracias, Luís. E recordade, ora despediremos a Luís, pero non vos vaiades porque agora en 5 minutos, se nos vamos xa de todo, anunciaremos quen ven a semana que ven e ensinaremos unha cousa que teño por aquí abaixo. Pero bueno, antes deixamos a Luís ir cear, que xa son horas. Moitísimas grazas e nos vemos na seguinte. Pois moitas grazas a vos, un bico a todos e a todas, nada, saúde, moita prudencia, sentidiño que din por aí. Correcto. Hasta logo. Venga. Pois increíble, non? Moi ben esta meirande conversa que tivemos con Luís e moitísimas grazas a todos e todas por pasarvos e por estar. Vou agora xa un pouco máis tranquilo e devagar, agradecer todo o que pasou aquí polo chat. Vamos a agradecer primeiro a Balea Vermella por esa raid, moitísimas grazas. Balea Vermella é unha recomendación, unha suxestión para todos e todas, se somos 44 personas aínda en directo. Seguide a Balea Vermella, que fai tamén stream todas as semanas falando de temas de ciencia. A verdade que teñe moita calidade e moi bons convidados, así que aí está Balea Vermella, seguideos que non teñen perda. Despois, Relaja los Flaps, que eu non sei quen é, pero irei agora a mirar a súa canle. Moitísimas grazas por esa raíz tamén. Non sei se hai alguén polo chat de Relaja los Flaps e quere comentarnos quen é. Se non, logo vou non mirar e daremoslle tamén, obviamente, o follow pertinente. Dábame moita risa no medio do directo porque había... Bueno, ahora vou agradecer a xente que nos seguiu e entenderedes por que me dá moita risa. Bueno, antes de nada, Euceibe e Monstro da Empanada, os primes máis antigos desta canle, ou polo menos dos primes máis antigos desta canle. Moitísimas grazas a ambos por ese prime, 8 mesazos, creo que son 8 meses cada un, dando prime aquí mes tras mes. Eu levo 7 meses. O sea, que vos levades un mes máis incluso do que levo eu dando o Prime. E logo, pois, Noemi Jeans, Caramelo... Ahora veredes por qué. Hai unha conta que se chama mirami_OGT, vale? Que ademais comentaba e a mí me daba moita risa. A verdade, menos mal que non me rin diante de Luís, porque era unha risa un pouco tonta, pero bueno, que hai unha persona que se chama mirami_OGT. A ver se nos van pechar por dicir iso, a canle de Twitch ahora, que Twitch está así con un rollo de... Si dices algo raro, taca. Lobelace 15, Pati TQ17, José Café Q, o Medio do Monte. Benvidas, benvidos á comunidade de galegas e galegos orgullosos máis grande de todo internet. Xa non me acordaba nin como se saudaba. Rapazada.
Quen ven a semana que ven? Veña, quen ven a semana que ven e nos vamos de raíz e xa nos vamos todos a cenar. A semana que ven, mércores, non xoves, mércores. Vamos a intentar empezar a facer un directo mércores ou xoves, vale? Nos iremos turnando por xa e eu, en principio, e o faremos o mércores ou ben o faremos os xoves. O mércores que ven, día 27, ás 21:30, estará connosco un clásico xa desta canle, que estamos moi agradecidos, ademais, porque sempre se pase, creo que a terceira vez que ven por aquí, Rafa Quintía, antropólogo, e imos falar sobre a morte na sociedade, na cultura galega, co gallo da festa de defuntos. Tamén tocaremos algo sobre os magostos que comezan agora. Por lo tanto, Rafa Quintía, antropólogo, un bo amigo desta páxina, terceira vez que ven os directos, a verdade que o temos aí un pouco explotado, pobre, temos que pedirlle perdón por anticipado, pero que mellor que a él, que unha persona experta no seu terreo, para falar da morte na cultura, en sociedade galega, co gallo da festividade dos defuntos. E antes de rematar, e xa a última, mirade que teño aquí, porque sacamos o meirande produtiño na tendiña do Orgullo Galego, o meirande, mirade, vai a bandeirón teño aquí, guapo, non me estaba perdido, Borxa, estaba nunha tenda esperando a que eu fora a recoller. Temos a bandeira da vaca de Naistrip, por certo, solo se pode atopar ahora mismo en Orgullo Galego, meirande bandeira histórica, por certo, en unha colaboración que fixemos con Antón Lezcano para sacala, podela topar en orgullogalego.gal. Vamos a facer un saúdo a Ogualle, non sei se pronunciei ben o teu nome, disculpa, que nos ve desde Chile. Saúdos a Chile, sí señor. Moitísimas grazas tamén por vernos desde outro lado do Atlántico. Ñogualle, correcto, Ñogualle. Disculpa, non sabía moi ben aí por onde comezar a pronunciar. Aí tedes orgullogalego.gal/tenda e se queredes mercar unha bandeira coa vaca, pois mira, levades a bandeira coa vaca ao voso domicilio e axudades a seguir facendo Orgullo Galego. Nada máis. Vámonos de raíz, para quen sexa a primeira vez que está aquí non saiba o que é unha raíz en Twitch, e que todos os que estamos aquí nos vamos a outra canle, quen quera vir, claro, pero non sempre nos vamos a outra canle a apoiar a ese creador, a esa creadora, porque tamén unhas das cousas boas que ten Orgullo Galego é que ten unha audiencia, pois, para ser Twitch un pouco ampla. Sir, vos calculáis que a media de visualizacións dos directos de Twitch está en 2-3 personas, vale? Nos ahora mismo somos 33 en directo, chegamos a ser 60 e moito. Entón nos vamos a irnos a outra creadora tamén para que os coñezades e para que as coñezades e as podedes ir seguindo en galego, naturalmente. Vamos a ver quen hai por aí. Hai alguén? Non sei se hai alguén por aí. Está Mosiño. Pois nos vamos a ir a ver a Mosiño. Que está emitindo Mosiño? Vámoslo ver mentras facemos raid. Bueno, pois non moito máis. Este directo quedará subido á canal de YouTube do Orgullo Galego para que non o saiba. Seguidos nas redes se non seguides, seguídenos aquí e aparecerá por aí, por aquí. Se alguén non nos seguiu e quere seguirnos, aparecerá por aquí, aparecerei eu. Aquí, se alguén non nos sigue e lle dá a seguir, aparecerei por aquí eu. Aquí, aí, facendo o normal, perdón, o tonto, nun gif. Mentras, pois vamos a dar raíz a Mosiño. Vémonos o mércores que ven ás 21:30 con Rafa Quintía para falar da morte dos defuntos e tamén dos magostos. Moitísimas grazas por estar. Vémonos na seguinte. Chao, chao.